Señoras e señores, moi boas noites. Que nos ia dicir hai un ano que este 2020 sería como foi? Nos últimos meses aprendemos a vivir en tempos de pandemia, a enfrontarnos a algo descoñecido e, sobre todo, a coidarnos. Incorporamos no noso vocabulario novas palabras e no noso día a día acostumámonos a falar de confinamentos, de toques de queda, de desescaladas e de normalidades novas que pouco teñen que ver coa nosa vida de hai un ano. Canal Rías Baixas ofreceralles nesta derradeira noite de 2020 un programa especial no que condensamos un ano de pandemia dende o punto de vista das novas, meses para esquecer que nunca quitaremos da cabeza. Moito máis bombo do que se lle debería dar. Pero eu creo que eso non é un pouco asustar a xente. Eu prácticamente con moita tranquilidade, porque non podemos estar pensando realmente que vai acontecer mañán. Miedo no, vale, preocupación alguna, pero miedo no. O coronavirus xa estaba entre nós, pero aínda non éramos conscientes do impacto que tería nas nosas vidas. O mes de marzo comezaba con novas que indicaban que o virus xurdido había uns meses na China petaba nas nosas portas. Comezaba a primeira vaga. Cando Galicia contaba con 13 positivos, confirmábase o primeiro en Pontevedra. O home estivo ingresado no Montecelo 2 semanas cunha neumonía bilateral. Un transportista de 45 anos e veciño de Meis é o primeiro caso de infección por coronavirus en Arousa. O home está estable e ingresado no Hospital Montecelo, pero a nova causou unha forte preocupación no municipio. Hoxe a alcaldesa quixo lanzar unha mensaxe de tranquilidade. Esta mesma mañán contactei telefónicamente co Sergas, donde se me informa que a situación deste paciente, que é certo que hai unha persoa de Meis infectada e que a situación, o seu círculo personal e familiar que está controlado polos especialistas pertinentes con entrevistas. Días despois coñecíamos o positivo da dirixente do Partido Popular, Ana Pastor. Ela mesma anunciaba en Twitter. Tras notar os primeiros síntomas de febre, cancelou a súa axenda e se mantivo en illamento no seu domicilio. Comezaron as primeiras cancelacións de eventos e desprazamentos. Os concellos reforzaron as medidas de limpeza e instalaron dispensadores de xel en distintos puntos das vilas. E a poboación desabasteceu as farmacias de máscaras. Primero, las mascarillas lo tiene que utilizar la gente que ya ha contraído el coronavirus y tiene algún tipo de problema a mayores. Y lo tendría que poner la persona enferma, o sea, tendría que poner ellos, no los que están sanos. Y es máis efectivo lavarse as mans que utilizar hidrogel. Mascarillas e geles antisépticos. A xente é o que demanda, pero está totalmente desabastecido e non hai maneira de encontrármolo. Tamén o día 12 de marzo a Xunta anunciaba o peche dos colexios, unha medida que se tomaría nun principio durante 2 semanas e que rematou por prolongarse ata o mes de setembro, cos profesores e nenos adaptándose a marchas forzadas á nova situación. A maioría dos pais, eu creo que con bo criterio xa non mandaron os rapaces e rapazas ao instituto. Hai moi pouco alumnado, como podedes ver. Unhas xornadas nas que a incerteza se estendeu a todos os sectores económicos e sociais. Hombre, claro, por supuesto, como non vamos a estar preocupados, claro. E estamos, pero asustados con isto, Temos familia, temos todos, pero particularmente estoy preocupado. Ahora no soy yo la que quiero dejar de trabajar, me obligan a cerrar el centro, no sé qué medidas tomará el gobierno para los autónomos, claro. Tiñamos un vermú e despois o martes tiñamos tamén un recital poético e hasta aí, despois a seguinte semana xa veremos como funciona isto, porque o camiño que leva é que pechamos a librería. Todo parece indicar eso. Toda a sala é un foco bastante grande, onde a xente se xunta nesa pista e sabemos como funciona, entón xa onte pola mañá o primeiro que fixemos foi intentar aparcarse aos concertos. O sábado 14 de marzo foi unha xornada histórica. O presidente do goberno Pedro Sánchez decretaba o estado de alarma para intentar frear unha pandemia que xa era mundial, con 26 casos activos na área sanitaria Pontevedra-Salnés e 37 na de Santiago Barbanza. As rúas quedaron completamente baleiras por mor do confinamento. Mentres, dende os balcóns, comezamos a aplaudir os que seguían traballando en primeira liña para garantir os servizos básicos.
E o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, anunciaba a decisión de suspender as eleccións galegas convocadas para o 5 de abril. Adoptar dúas decisións. En primeiro lugar, deixar sin efecto as eleccións autonómicas convocadas. A elección prioritaria, a elección única, a elección que temos neste momento todos os galegos é derrotar a pandemia. Esa é a elección que lamentablemente está convocada e non sabemos durante tanto tempo ou canto tempo vai a durar esa convocatoria. Cos primeiros días do estado de alarma, os concellos deseñaron paquetes de axudas económicas e baterías de medidas sociais para garantir a protección dos máis vulnerables durante a cuarentena. Reforzáronse os controis das forzas e corpos de seguridade do estado nas estradas e afixémonos a que o exército desinfectara residencias e vixiara as rúas. Quedan limitados los movimientos de los ciudadanos, pudiendo salir de sus viviendas para adquirir productos de primera necesidad y medicación. Tamén arrasamos co xénero en prazas de abastos e supermercados, co papel hixiénico e a fariña convertidos en cobizados produtos, e o comercio de proximidade e os pequenos negocios tiveron que adaptarse para non deixarse levar pola vaga da pandemia. En el vídeo hago una propuesta de 5 ejercicios, son ejercicios ya de un nivel medio alto de realización, y la propuesta que hago pues es realizar cada ejercicio durante 20 segundos y descansar 10 entre ejercicios. E sobre todo que compren con responsabilidade, que non fa falta facer unha compra masiva, porque de momento creo que vamos tirar para largo e que nos van permitir a todos traballar en condicións normais. O sábado foi unha hecatombe, non se respetaba nada, aí todos apelotonados. A semana pasada foi de locos. O sábado foi algo descomunal. Por decirche un dato, pois o que solíamos vender en 2 sábados fixémolo nun solo. Nos acerca o pago de autónomos, temos pagos evidentemente de hipotecas, alquileres, e todo eso, bueno, claro, a repercusión económica que estamos sufrindo é enorme. Temos moitísimos establecementos cerrados, temos moitas empresas que están traballando a medio gas, poderíamos decir. Temos a moitísimos autónomos e autónomas agora mesmo sumidos na incertidumbre. Pero sobre todo multiplicamos as iniciativas solidarias para axudar, entreter e protexer os máis golpeados polo virus. Non solamente levamos a comida, non, sino tamén se algún ten necesidades das nosas persoas maiores, ten necesidades de medicamentos ou de outra cousa, pois non lo fai chegar e aproveitamos ese viaxe para levarlos. Iremos recollendo as peticións, vamos ao supermercado cando poidamos, traemos as cousas, deixamos ya na porta e logo pois a xente collerá esas cousas no seguinte trasvase, pois pagaránnos, deixaremos ya nota e bueno, será unha cousa normal, non creo que sea para tanto, porque a verdade é que seguro que hai moita xente agora mesmo que está botando man dos seus veciños preguntando se están ben. Nos llaman, tienen que ser personas de mayores de 65 años o con alguna discapacidad. Entonces nosotros, una vez que recibimos la llamada, pues le preguntamos qué necesitan y que tienen que ser alimentos de primera necesidad o medicamentos. Entonces lo apuntamos, pasamos por su casa, recogemos el dinero en la lista de la compra, compramos y se lo volvemos a devolver. Aprendemos a coser máscaras, a imprimir pantallas 3D e volcámonos na doazón dun material de protección que por aquel entón escaseaba incluso para os sanitarios. Tamén atopamos nas agrupacións de protección civil e nas forzas e corpos de seguridade do Estado os mellores aliados para felicitar os amigos e familiares que non tiñamos preto no confinamento. Empecé a facer, e ora este chico díxome que xa tiña bastantes, ten 90, e que de momento non quería máis, o que de momento que nas necesitaba. Ora pediu unha cuidadora da Residencia de Artes unhas poucas. Nós aquí o que estamos facendo é imprimir viseiras para poder usar de protectores de pantallas para medicina, para seguridade. Necesitaba reactivarme de alguna manera y poner mi granito de arena. Chámome Iria e formo parte dun grupo de makers galegos que estamos a fabricar pantallas de protección en impresión 3D.
a falta de material que tiñan os nosos sanitarios. E seguinte, pois xa casi tuven que poñer que non me escribiran máis, nin que xa estaba completa, pero da igual, siguen chegando. Ainda ayer, pois unha semana despois, ainda chegaron 2 lotes a meu nombre que non sei nin quen as mandou, o sea, donantes anónimos, leron o anuncio e mandanas a reanimación, pois así, sin máis. Entón, agora teño que repartir pois, por outras plantas ou por outros centros, porque nós agora temos moitísimas. Buenos días, Lulú. Desde la Policía Local de Pontevedra te queremos felicitar todos y tus vecinos también y que sigas cumpliendo mogollón de años. Dentro de 10 años. O 30 de marzo rexistrábase a primeira vítima mortal da pandemia en Arousa. Tratábase dun veciño de Boiro de 79 anos con patoloxías previas que falecía no Hospital do Barbanza. O mes de abril comezou cunha advertencia que daba por diante o peor da primeira vaga da pandemia. Dende a Xunta de Galicia, o presidente comprometíase a reforzar o sistema sanitario cun obxectivo, evitar o seu colapso. Contábanse xa 581 casos activos na área sanitaria Santiago Barbanza e 382 na de Pontevedra Salnés. Os positivos aumentaban, pero tamén chegaban novas de recuperacións e altas que deixaban un espazo para a esperanza. As novas que chegan sobre o coronavirus non son todas negativas. Estes días pasaban a planta os primeiros pacientes infectados polo COVID-19 da área sanitaria de Santiago de Barbanza, que se atopaban no Hospital Clínico de Santiago. Trátase dun home de 49 anos e unha muller de 67, que estaban ingresados na unidade de críticos deste centro hospitalario. Habendo médicos e enfermeros desa categoría, non hai que teñer medo a nada. Por iso que se animo a todo Dios que teña isto, que non teña medo ningún, que non pasa nada. Vamos a seguir registrando muertes por el coronavirus en los próximos días. Vamos, por lo tanto, a seguir siendo cautelosos. Todavía no hay una confirmación, al menos en Galicia, de que las cosas hayan llegado al punto más álgido. Estamos empezando a tener mucho movimiento, pero bien es cierto que es un movimiento controlado por ahora. ¿Por qué? Pues la ventaja que podemos tener en estos momentos es que hemos tenido como 10 días por detrás de lo que hemos visto pues, en Madrid, en Barcelona, en Valencia. Y todo eso nos ha permitido prepararnos. 2 semanas despois da declaración do estado de alarma e do peche das escolas, as asociacións de nais e pais comezaron a chamar a atención sobre a desigualdade entre os alumnos á hora de acceder ás clases e os concellos puxeron en marcha mecanismos para facilitar aos nenos o acceso ao material necesario. Excelentes profesionais que están a facer un labor magnífico en campos moi diferentes e ao mesmo tempo hai outros centros que non están chegando ao seu alumnado. Por razóns técnicas, por falta de formación no uso das ferramentas digitais, por non disponibilidade de algún profesorado ou por incapacidade de acceso das familias. E se o declara apta, o Concello de Cambados lle vai a suministrar unha tarxeta SIM con datos para que actúe como router na súa vivenda e todos os rapaces e rapazas que vivan nesa casa podan realizar as tarefas que desde o centro educativo se lles están encomendando para que pues non vayan en desventaxa respecto aos seus compañeiros e compañeiras. Entonces, desde aquí, o que se tratou con medio dos directores dos centros, algúns que xa nos solicitaron, facer darlle esta opción á xente que non ten medios de poder imprimir os traballos que lle mandaban os profesores. Xa nestes primeiros momentos a crise cebouse de xeito especial co hostalaría. Pechados dende o 14 de marzo, o sector intentaba manterse a frote entre as incertezas. Tamén o comercio de proximidade notou o golpe. Pouco a pouco familiarizámonos con palabras que antes apenas figuraban no noso vocabulario e os ERTEs convertéronse no mecanismo máis solicitado polas empresas. Lo llevamos bastante mal porque al non poder trabajar e todo eso no estamos cobrando ayudas ni nada, entonces al estar pechados no hay beneficios, no hay nada, cada vez hay más gastos y la verdad es que
por ahora bastante mal lo llevamos. Nos acogimos a un ERTE, no despedimos a nadie ni tal, pero bueno, por ahora no nos llegaron nada, ni ellos los ERTEs ni nada, entonces por ahora la cosa aún está bastante fastidiada. A hostelería probablemente sea o último en abrir. Si vamos detrás de Italia, cando isto se abra, nós vamos a ser os últimos, co cual moitos produtos que temos xa non van a valer. Entón, millor é darllos a quen os necesite que tiralos á basura. O impacto foi duro, pero moitos viron neste momento unha oportunidade de reinventarse, unha tarefa na que as redes sociais, a internet e o comercio online convertéronse nos mellores aliados. Pontelovers, unha rúa para encontrarnos, unha rúa para saudarnos, pero sobre todo, por encima de todo, unha rúa para darnos unha mensaxe en positivo. Unha mensaxe de apoio, en definitiva, aos nosos veciños, unha mensaxe de apoio ao sector local, ás pymes, aos autónomos, ao comercio e a hostelería local. É unha campaña para recordarle a todos os nosos clientes que o comercio local vai seguir aí tan pronto como salgamos desta. Na página web de anshop.es abrimos un apartado, un supermercado virtual. En él podedes comprar todos aqueles produtos de alimentación que vos sexan necesarios. Ai, queda na casa carallo, que non fai falla saíre, xa están aquí os fodechinchos, de nos viñeronse a dire. Ai, queda na casa carallo, que non fai falla saíre, xa están aquí os fodechinchos, de nos viñeronse. Clave neste mes de abril foi a Semana Santa. Entre os días 5 e 12 foron continuos os chamamentos á cidadanía para que non se desplazaran dende os seus domicilios habituais. Nos concellos turísticos como o Grove Sanxenxo reforzouse tamén a vixilancia para localizar os viaxeiros que decidiran incumprir esta norma. Que ninguén de fora do Grove pense en virse ás segundas residencias porque non van a poder entrar, van a ter que volver ao seu destino e seguramente unha sanción económica importante. Desgraciadamente atípica, porque se estarían chegando aquí neste momento pois centos, miles de persoas hoxe á tarde, seguramente e lamentablemente por esta situación pois non pode ser, non. A pesar dos días festivos, as rúas permaneceron baleiras e citas clave desta época como a Semana Santa de Paradela tiveron que cancelarse, pero como outros moitos, botaron man da internet para manter vivo o espírito destas datas con imaginativas propostas. Cada un co que ten pola casa, hai quen ten os traxes, hai quen non, pero non pasa nada porque nos amarramos unha sábana na cabeza ou un pano ou que collemos. E agora que non podemos salir da casa, aproveitei eu, meu irmán, e meu pai para facer todo isto que temos por aquí. O Goberno estatal aproveitou os festivos do xoves e venres santo para limitar aínda máis os movementos. Entre o 30 de marzo e o 9 de abril prohibiuse a actividade en calquera sector non esencial para reducir os contaxios. Nunha comarca onde o sector servicios, comercio, turismo, restauración e vitivinícola é o máis potente, pois xa digo, non ten unha incidencia moi grande na comarca do Salnés a Rouselo. O 15 de abril chegaba outra boa nova. Confirmábase unha tendencia decrecente na curva de contaxios. Galicia rexistraba pouco máis de 6.000 casos infectados, 505 na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés e 1.029 na de Santiago e o Barbanza. Con estes datos, a Xunta desactivaba a fase aguda da crise da COVID-19, un pequeno respiro que o presidente anunciaba así. Decidimos dar por desactivada a fase aguda da crise. A curva da crise de esta pandemia minorou e que o número de contaxiados diarios disminuiu un 74%. Poucos días despois tiñamos máis sinais positivos, desta volta dende o Goberno do Estado. A partir do 27 de abril, os cativos poderían volverse a ir á rúa. Es que la salida sea controlada, cumpliendo de forma escrupulosa las recomendaciones de higiene y distancia. Me parece unha medida maravillosa,
Aínda que solo sexa un cuarto de hora, progresivo, que sexa media hora, pois xa nos dá tempo de poder salir un pouquiño. O que lle vai a dar a seguridade aos nenos, o que lle vai a dar o benestar, vale? Non é tanto sair ou non, sino como poden estar. Esa serenidade que lle pode dar a súa familia, o tempo que compartimos, falar, permitirles que falen de como se sinten, dos seus medos. Unha nova liberdade que foi todo un fito despois de mes e medio de confinamento. Mentres, as máscaras consolidábanse como un elemento máis do noso día a día. Esto ayuda, pero esto no es una garantía. Si usando todo el mundo mascarilla no pasase nada, saliéramos todos a la calle. No es una garantía. Ayuda, corta y salva vidas, pero no es la panacea. Cada domicilio vai levar o número de mascarillas coincidente co número de persoas empadronadas en ese domicilio. Seguimos sendo solidarios, aplaudindo os sanitarios dende os balcóns e convertindo as celebracións de cada fogar nun motivo de festa en rúas enteiras. Recibimos una grandísima sorpresa de mis compañeros de Ambulancias Pontevedra, que aparecieron justo a la hora, ¿no?, que teníamos que ir al concello, y bueno, quería darles las gracias especialmente y bueno, y también por la labor que están haciendo en estos momentos tan difíciles, ¿no? E cando saíamos todos os días ás 8 a aplaudir aos sanitarios, pois xa quedábamos e poñamos unha cancionciña, outra cancionciña, e ao barrio animouse. Nos fomos os que poñamos a música, pero isto foi o barrio que ten moita marcha. Pois sí, o máis chocante quizáis de toda esta crisis é eso, que estamos soliños. Solos. Entonces estamos un pelín máis tranquilos, pero claro, damos pena polos avós, non, que non poden coñecer a súa neta, e bueno, tiramos de novas tecnoloxías e... Xa hubo varias videoconferencias Quédate en casa, stay home, quédate en casa. Querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera. Os últimos días do mes de abril, o Goberno Central anunciaba os pasos a dar para deixar atrás o confinamento, un plan en 4 fases que nos levaría cara a bautizada como nova normalidade. As reaccións valorando as medidas non tardaron en aparecer. Más de 140 municipios gallegos en este momento no tienen un solo contagiado, lo cual significa que podrían pasar como mínimo de forma directa a la fase 3 y sin embargo tendrán que esperar semanas para conseguir lo que epidemiológicamente ya tienen hoy garantizado. Os negocios son pequenos en canto a tamaño, polo tanto vai ser moi difícil o de guardar distancias de 2 metros, vai a ser complicado, sobre todo, o tema dos aforos, e isto, lóxicamente, vai a repercutir, pois, ao mellor, no seu volumen de negocio. Polas características da apertura, pois vamos a ter que reorganizar e reestruturar xa non solamente os locais, sino tamén a nosa mentalidade, non, a hora de levar o negocio. ¿Qué hace? ¿Se va a poder mantener parte de la plantilla provisionalmente en el ERTE o va a sacar a la actividad a toda la plantilla para desarrollar una actividad del 30%? O sea, a mí me parece un despropósito. O mes de maio foi o do inicio do camiño cara a anhelada nova normalidade. Unha listaxe de medidas nada sinxela, paseos dunha hora e determinadas franxas horarias en función da idade e mobilidade limitada á nosa provincia. Condicións que podían variar en función do noso concello. Maio tamén foi un mes de loito oficial en Galicia para lembrar as vítimas da COVID-19. É o momento de rendir xa a maioría das víctimas que vamos a ter na pandemia, o loito oficial que merece o respeto á súa memoria, o loito oficial que merece o respeto ás súas familias e o loito oficial que o Goberno galego acaba de declarar.
comercios, sobre todo hostalaría e turismo, comezaron a recuperar a esperanza neste novo escenario. Bares e restaurantes puideron recuperar parte da súa actividade entregando comida para levar, a pesar das dificultades e unha vez máis a incerteza para poder adaptarse a unha situación que mudaba case cada semana. O que estamos facendo é dar un plato do día a un precio relativamente asequible, a 8,50, xo podemos levar a casa ou a recoller incluso aquí no local. Ni podemos recuperar lo perdido, ni tenemos ninguna garantía a como va a ser a partir de agora. Traballar a un 50% do aforo, que ni sequera un 50% real, é un 10%, xa que co distanciamento social os espacios redúcense moito máis do 50%, é imposible, xa que non poderíamos ni sequera cubrir os gastos do que conleva abrir as portas. Poco a poco fuimos publicitando un nuevo servicio que fue el reparto de café a domicilio y la verdad ha tenido mucha aceptación. Empezamos en el centro de la ciudad, en el centro de Pontevedra. Empezamos también a repartir en la ciudad de Vigo y hoy en día estamos enviando ya cafés a toda la provincia de Pontevedra. Cuando llegan, que se pongan los guantes, que se pasen el líquido, después pasen al tocador, al lavabo, según sea, desinfectando todo, cada vez que todo lo que usas. A través de redes sociales hemos iniciado una campaña de promoción en la cual hacemos post diarios y presentamos a los autónomos y a las empresas que forman parte de la iniciativa, y también hacemos unas entrevistas en directo. Nuestro mensaje es muy claro: necesitamos la colaboración de nuestros vecinos y vecinas de Pontevedra. E que moitas veces requiría dunha dose extra de imaginación. Estamos mandando un mensaje a nuestros visitantes y a nuestros vecinos que en San Senso este verano, si las autoridades sanitarias lo permiten, el gobierno de España lo permite, que creo que no va a haber ningún problema, pues podrían disfrutar de la playa. Menos gente, sí, pero más segura sanitariamente hablando. O día 9 de maio, Galicia pasou á seguinte fase. Na hostalería reabríronse as terrazas e o Goberno Central aprobou a petición da Xunta que permitía eliminar as restriccións horarias nas parroquias de menos de 5.000 habitantes. Que la hostelería no podía aguantar mucho más tampoco. Los hosteleros de a pie no aguantamos, todos los empleados con todo esto cerrado tampoco. Está todo desinfectado, está papel a su disposición, guantes, tenemos el gel. Pelear un poco por adaptarnos al cliente y darle la seguridad, porque bueno, sí que es cierto que necesitamos que vuelva, que consuma, que lo que decimos en nuestro caso, que consuma el comercio local, que apueste por Pontevedra, por nuestra ciudad. A mediados de maio, os galegos aínda tiñamos unha tarefa pendente. Tras varias reunións cos expertos e cos representantes dos partidos da oposición, Alberto Núñez Feijóo convocaba as eleccións que tiveran que ser atrasadas polo avance da pandemia. De acordo cos informes dos diferentes expertos consultados, que coinciden en que hai menores incertezas e posibles riscos, celebrándose no inicio do verán, que despois de pasar todo o verán e as portas do outono, e unha vez escoitada a opinión dos partidos políticos, o Consello da Xunta acaba de dar o visto e prace o decreto para a celebración das eleccións autonómicas o próximo 12 de xullo. A partir do 21 de maio, afixémonos a esta imaxe. A máscara comezou a ser obrigatoria o tempo que en Galicia celebrábamos o pase á segunda fase da desescalada, mentre seguíamos conquistando espazos públicos. Claro que tenía ganas, estaba deseándolo. Sempre que se vuelva a normalidad, está ben, ¿no? Vivo en Pontevedra, pero bueno, traigo a mi madre que trabaja aquí en San Senso y dije, pues aprovecho ese ratito para estar en la playita. O que se pretende que aqueles usuarios que cheguen primeiro á praia, pois que podan situarse nesta zona que está delimitada, e cando se vaya producindo a incorporación de outros usuarios, unha vez que xa estén colmatados estes espacios, pois que podan distribuirse ao longo de outras zonas da praia. Contratamos a 5 gardas de seguridade que están nos accesos do mercado, están repartindo mascarillas e xel. Calquera persona que entre ao mercado ten que botar xel nas mans e ten que levar mascarilla. Sin dúbida, temos que seguir sendo cautos. A vacina
potente, importante, a única que existe é a distancia física xunto coa hixiene e adicionalmente as mascarillas cando non é posible garantir a distancia física entre as persoas. Despedíamos este mes de loito recordando as vítimas que deixou a Covid-19 en Galicia e aplaudindo os que traballaron na primeira fila de loita contra a pandemia. Estreamos o mes de xuño con tan só 28 positivos e os hospitais baleiros de pacientes COVID na área de Pontevedra e o Salnés. Na de Santiago e o Barbanza rexistrábanse 135. Datos moi lonxe dos que nos deixou os peores momentos da primeira vaga da pandemia. Nos seguintes días continuamos avanzando na desescalada cara a nova normalidade e o día 8 de xuño entrábamos na terceira fase. Hai que volver a vivir e a sair por a rúa a tomar café sin ningún problema. Nos medo non temos ningún. Hombre, no, que yo non tengo miedo. Feliz la vida. A xente está cumplindo e agora coa apertura do movimento entre as 4 provincias da Comunidade Autónoma de Galicia, pois o temos como normal e que efectivamente poderán vir aquí como nos podemos ir a outros sitios de Galicia. Que nos viña moi solicitado por parte de xente que desenvolvía actividade comercial ou incluso de propios familiares noutra na zona de Catoira principalmente. Bueno, acollemos pois con agrado este cambio de fase. Comezábamos a terceira fase, pero sabíamos que o verán ia ser ben diferente ao de anos anteriores. Continuou a vaga de cancelacións de eventos que comezara coa declaración do estado de alarma e xa nos anunciaban que non se celebrarían as citas máis importantes do verán: a festa do Tinto do Salnés en Ribadumia, o xantar da festa do Carneiro de Moraña, a festa do Albariño de Cambados, o Rally de Noia ou as festas de Ribeira. Hemos decidido suspender o que son as festas do verán, de suspender o que é a Feira Mariñeira e suspender as festas de Santa Eugenia ou Santa Uxía. Mentre se cancelaban as festas máis multitudinarias do verán, algúns sectores afondaban na súa crise. Os locais de ocio nocturno levan 3 meses así, coas portas pechadas. Ya que tenemos que soportar muchos gastos sin posibilidad de generar ningún ingreso. Hasta el momento, las soluciones que nos han dado son hipotecarnos aún más, con la incertidumbre de no saber cuándo vamos a poder abrir. En nuestro caso, por lo menos, pagamos una hipoteca que la tenemos paralizada y bueno, pues es una ayuda, ¿no? Pero bueno, siempre hay gastos, luz, agua, gestoría, que al final tiras de ahorros, que no es una situación fácil, ¿no? ¿En qué condiciones vamos a abrir? ¿Qué tipo de ayudas tenemos? No tenemos ningún tipo de ayuda, estamos desamparados. Y la noche tiene que seguir para adelante, porque la gente tiene que salir, disfrutar, pasarlo bien, conocer a gente. Seguridade xurídica para os seus clientes, unha normativa clara das cancelacións surdidas da crise do COVID e continuidade tanto do cese da actividade como dos ERTES. Esas son algunhas das peticións dos asentes de Viase. Que se nos amplíen os ERTES, que se nos haga una ampliación de la suspensión de autónomo, o que se negocie con nosotros cómo podemos pagar. E nos seguíamos adaptándonos ás escenas que acompañaban a esta nova normalidade e que se manterían con nos vindeiros meses. Todas aquelas caixas que hai ali son pos libros que xa nos están devolvendo, teñen que pasar un proceso de 14 días metidos en caixas. Aquí todo o mundo pois está respetando as medidas de seguridade, que é o primordial, é o principal, o uso obligatorio das mascarillas, de guantes e todo. Todos os puestos teñen guantes e teñen hidrogeles. Respetamos as medidas de seguridade entre puesto e puesto, todo o que nos está marcado. Bueno, é bonito axudar, creo que somos sociedade, vivimos a sociedade, temos que colaborar sempre coa sociedade, pero tamén é triste ver como iba incrementándose a xente que sobre todo que xente normal que o mellor a un de nós nos pode pasar mañán. O 15 de xuño Galicia marcou un fito converténdose na primeira comunidade autónoma en entrar na nova normalidade, unha etapa na que todo o Estado entrou a partir do 21 de xuño tras finalizar o estado de alarma.
Les quiero anunciar que la Comunidad Autónoma de Galicia ha solicitado el pase a la nueva normalidad y que, como ya dijimos, puesto que está en fase 3, va a gozar de esta solicitud que ha hecho y, por tanto, a partir del lunes va a estar en nueva normalidad. Insisto, non é o final do camiño, ni moito menos, é un paso máis, non podemos baixar a garda ata que haxa unha vacina ou un tratamento eficaz. Que vexo que a xente pasa un poquinho de todo da mascarilla, que non se garda moito as distancias. Yo lo veo igual que lo que no era normalidad, pero bueno. En mi opinión, quizá los más perjudicados son los niños y ahora por lo menos los ves disfrutar un poco y jugar. De momento es una cosa que es nueva y hace falta adaptarse. La veo mal porque la gente tiene miedo y yo también tengo miedo. Os concellos fixeron un importante esforzo en transmitir unha imaxe de seguridade nun dos seus principais recursos turísticos, as praias. Cada municipio deseñou o seu propio plan para controlar o cumprimento das medidas de seguridade sanitaria. Lo que no tendrán acceso libre la gente que viene y marcha en unas horas, que no reside en el ayuntamiento y que no aporta mucho económicamente. Pero esos 4 accesos vai un chegar aí, vai a ter unhas persoas que van, uns controladores que van a estar aí comprobando como se vai enchendo para que non haxa aglomeracións e que se respeten as normas de distanciamento. Contratar esas persoas para facer 3 brigadas xunto cos seus vehículos, tamén a señalización que poñemos en todas as playas para aproveitando o eslogan sentidiño. Había ganas de sol y sobre todo de salir y bueno, la verdad que bien, nada más que pudimos viajar, viajamos. De reencontrarnos sobre todo. De momento está tranquilo, a ver si la gente se comporta. Entonces tengo que cuidarme porque quiero seguir cobrando la pensión. Uno tiene que dar el beneficio de la duda a las personas que sean conscientes. Aínda que levamos algún susto polo camiño. A volta á normalidade en Galicia deixa o primeiro rebrote por COVID-19 en Barbanza. Segundo informou o Servizo Galego de Saúde, foron un total de 9 positivos, 8 en Ribeira e un na Pobra do Caramiñal. A súa sintomatoloxía é leve, se todos atopan en domicilios, lóxicamente en illamento domiciliario, pero ninguén deles precisou atención nos hospitais. Pero non estamos libres desto e, por lo tanto, unha chamada de atención unha máis a que non esquezamos nunca que o virus sigue aí. É certo que os datos melloraron moitísimo, pero teñen que seguir mellorando moitísimo máis. Os partidos deron o pistoletazo de saída á campaña electoral das eleccións autonómicas 2020, as primeiras celebradas nos novos tempos COVID. Vamos a renunciar á marca de identidade do Partido Popular nunha campaña das autonómicas, que sempre son as grandes movilizacións. Arrancamos a campaña electoral con moitas ganas e moita ilusión, non? Creo que o PSDG ten un proxecto serio. Decimos que hai partido, o BNG vai a por todas, queremos propiciar unha grande movilización con moito ánimo, con moita determinación, con moito entusiasmo para facer posible este cambio galego. Co mes de xullo e con tan só 10 positivos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés e 23 na de Santiago e o Barbanza, a música volveu aos locais nocturnos. Tras 3 meses e medio pechados, os pubs puideron abrir as súas portas tomando novas medidas para recibir os clientes e evitar contaxios. En zonas donde hay muchas aglomeraciones vamos a delimitar el acceso, ¿sabes? Para que no haya aglomeración. La zona de los baños igual, va a haber una persona abajo y va a dar el paso de una persona. E o sector turístico en xeral comezaba a coller aire animado polas previsións para un verán que xa daban por perdido. A súa estratexia a apostar polo turista máis próximo. Invitamos a todo o mundo a visitarnos e descubrir a nosa maravillosa natureza na costa e no interior da provincia de Pontevedra. La gente que viaja busca un hotel por la zona de, o incluso en Galicia mismo, o costa española, pero sobre todo quedarse aquí en Galicia. Como mucho si viajo será entre Galicia. Salir de la provincia la verdad es que no me parece muy buena idea ahora mismo. Vivo con una persona mayor y no me quiero arriesgar a poder contagiarla tampoco. Todos tenemos derecho a, ¿no? Y más con este confinamiento, a tener un poquillo de tiempo libre y liberar la cabeza y demás. A Madrid o no va a salir de España. No hay que tener miedo y a salir y ya está. No, la economía nos para todo.
O día 12 de xullo os galegos cumprimos con oso deber nas urnas. Alberto Núñez Feijóo, presidente do Goberno e candidato do Partido Popular, volveu conseguir o apoio maioritario da cidadanía, que lle concedeu a súa cuarta maioría absoluta no Parlamento. O BNG, pola súa banda, pasaba a ser a segunda forza, mentres que o PSDG caía ao terceiro posto. Más que duplicado los resultados del Partido Socialista y efectivamente casi 15 puntos con el Bloque Nacionalista Galego que gobierna en esta ciudad, evidentemente creo que los resultados son para estar contentos. Xo dixo muitísima xente que votaron o BNG con ilusión e con esperanza. Ana Pontón foi quen na campaña de atraer ese voto. Era un momento difícil, nos mantuvimos en número de escaños, subimos en número de votos e, bueno, agora toca estes días reflexionar. Ás portas dunha festa do Albariño que nada tivo que ver coas edicións anteriores, a polémica rodeou o capítulo Serenísimo. Finalmente, o protocolo COVID obregou a cancelalo 2 días despois da súa presentación. Anunciaron que este ano os protagonistas serían os sanitarios e as forzas e corpos de seguridade do Estado. Na edición deste ano, o Albariño perdeu a palabra festa do seu nome. Non houbo casetas na calzada, xantar, nin entrega de premios. Máis actividades organizadas polo Concello, incluso as organizadas por outras entidades, se foron anulando e suspendendo porque entendíamos que era moi difícil cumprir esos protocolos que hai que cumprir realmente para priorizar a saúde da cidadanía. O mes de xullo non estivo libre de sustos. Novos positivos e incluso algún pequeno gromo na zona do Barbanza fixeron saltar as alarmas, pero finalmente foron controlados sen que se estenderan de xeito preocupante. Así chegamos a agosto, cun rexistro de 28 casos activos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés e 24 na de Santiago e o Barbanza. Algúns viron a pandemia un bo momento para facer cartos, a outros a pandemia afectoulles de xeito indirecto, retrasando a atención médica que precisaban. O Sergas non reabrirá os centros médicos de Vilaxoán e Paradela por non adaptarse ás medidas sanitarias. Unha situación que non é nova en ambas instalacións e pola que os veciños xa están fartos. Tuvémolo sempre. E por que non o quitan agora? Caleu? Por que se quita agora? Cando verdadeiramente as enfermedades que están correndo aquí. Necesitámoslo porque aquí hai moita persoa de idade avanzada, hai persoas con mobilidade reducida, que trasladalos a 13 km cando temos aquí unhas instalacións é que é innecesario. Entonces, o que demandamos é que o reabran. Josefa Vázquez é unha vilanovesa de 60 anos que leva toda a vida arrastrando problemas de saúde. Hai uns meses caeu e tivo que ser atendida no servizo de urxencias do Hospital do Salnés. Ao mirarme no tal e tal, vírome que tiño o estómago moi mal, eu fíjado moi mal, que a ver se me chegaba por tempo que duraba. Dixenlle, pero se eu fixe unha prova este ano, eu non sei o resultado. E que o coronavirus traballamos uns cuantos, os outros non dan resultado ni nada. Se a Covid-19 levou por diante prácticamente todo o calendario festeiro do ano 2020, as festas de San Roque non ían ser unha excepción. A vila blindouse para evitar calquera celebración relacionada coa Festa da Auga, un dos eventos máis multitudinarios. Outras citas do mes de agosto buscaron novas fórmulas. É certo que non sabemos como se vai a comportar as persoas individualmente ese día, que ademais que hai en festivo, pois pode vir moita xente. Es decir, además de la que ya existe, evidentemente se va a reforzar de una manera muy visible la presencia de operativos de la Policía Nacional. Compraron toda a roupa, digamos, da temporada de verán, que tiveron moita dificultade para vendela pola situación da pandemia. Entendíamos que teníamos que apostar por ela e teníamos que axudarlle o comercio local pois para que poidera digamos, vender ese stock. Modelo San Mauro es que sabéis que en San Mauro en todos los bares se sirven callos. Pues en este año en todos los bares, en todos los establecimientos le pedimos que sirvan berberechos mejillón y lo que les dé la gana, pero que tengan dentro de esa oferta berberecho mejillón para seguir celebrando la fiesta, ¿no? Dá bastante alegría ver como a xente de Pontevedra se comporta desa forma, sabe disfrutar da programación de verán nos espazos públicos e de todo o que se ofrece, pero con ese punto importante de responsabilidade.
Pero a felicidade durou pouco. A mediados de agosto, o repunte de casos obrigou a tomar novas medidas. O virus estendeuse sobre todo entre os menores de 40 anos e o 80% dos contaxios eran menores de 60. O día 12, o Consello da Xunta aplicaba novas restriccións. Prohibíase fumar na rúa e nos espazos públicos, incluídas as terrazas, sempre que non se gardara a distancia de seguridade. Y que me digas que ahora nos quitan de fumar y en una discoteca están todos sin mascarilla, 40 personas, 60, 80, no lo veo normal. Vas andando por unha calle calquera, vai un fumando, e só lo que despide para atrás. Pero tal e como están as cousas, sí que me parece normal. A mí me parece ben. Desde logo hai que ter en conta que o coronavirus non é unha coña. Sinceramente me parece unha gilipollez, por non decir unha chorrada e non decir unha palabra máis gorda. Porque el paso siguiente, ¿cuál va a ser? Que non nos podamos reír en unha terraza. A cuestión é que a presión asistencial vai subir e moita xente vai sufrir e os negocios van a sufrir e todos sufriremos como consecuencia de que non todos cumplimos as normas que a saúde pública fai exixibles neste momento. E agardo que non teñan que volver a ver caixas de madeira para darse conta de que o virus sigue aí. O día seguinte coñecíamos o plan da Consellería de Educación pro inicio do curso escolar en setembro. A Xunta tomou como exemplo o plan elaborado polo Centro Cambadés de San Tomé, pero as medidas de seguridade estaban ben lonxe de eliminar as dúbidas das familias. Hai que levar máscara en zonas comuns, tens que levar máscara mentres colocas a tua roupa, o teu material, unha vez que esteas sentado cando podes quitar a máscara. Pero non se establecemos unha colocación nas aulas que permita ter esa distancia de 1,5 metro dos alumnos que estean fronte a fronte e de 1 metro cando estean de sitio lateral. En 2 semanas empieza el cole y yo no sé si habrá guardería para la pequeña y si ellas podrán ir al cole. Tengo sobrinas que tienen niños y están trabajando, ¿y qué hacen? Si el niño estaba en el comedor escolar y ahora no puede estar. Temas básicos como la educación tendríamos que hacer lo posible para que no hubiera un parón que pueda afectar a las generaciones futuras. Yo creo que es súper importante cuidar muy bien a los niños, lo más importante de todo. Unha negligencia de carácter sideral, algo que eu creo que por moito menos teñen actuado as fiscalías de oficio, non? Estamos falando de dous dereitos fundamentais, o de saúde das familias e do alumnado, e o dereito á educación. Os preparativos do inicio do curso quedaron axiña en segundo plano. O aumento de casos levou finalmente o Estado a tomar medidas. O día 14 anunciábase o peche definitivo de discotecas e bares de copas. Ademais, o resto da hostalaría debería pechar a 1 da madrugada. Un golpe pro sector, o do ocio nocturno, que aínda non conseguira levantar cabeza. Si el ocio nocturno cierra, las fiestas privadas aumentan, los botellones aumentan, pese a que los quieran prohibir, van a estar. Entonces, ahí no hay control ninguno. Nos estamos cuidando bastante todo o procedimiento de desinfección, separación entre mesas, todo o que leva este impacto negativo. Quizá teñamos as medidas máis duras, máis drásticas, cumprimos, facemos cumprir, o sea, levo mes e medio facendo de policía no meu local. Os casos volvían subir. Na área sanitaria de Pontevedra e Osanés rexistrábanse 70 positivos. Ademais, 33 profesionais do Hospital Montecelo tiveron que poñerse en cuarentena despois de estar en contacto cun paciente positivo en COVID que finalmente faleceu. Na área sanitaria de Santiago e Barbanza había 63 casos activos e o máis preocupante, un gromo con 8 casos confirmados nun camping de Muros. Despois de pasar uns días un pouco duros, pois temos unha boa noticia que todos os PCRs de ayer, que son 69, deron negativos, vale? Entón, en principio, creo que os que fixemos ayer non estaríamos confinados, pero depende do Sergas e da Sanidade. Os protocolos sanitarios, pois, bueno, fixeronse en marcha rapidamente, actuaron con moita eficacia. Tamén a xerente do establecemento, pois, actuou dunha forma moi razonable, ela enseguida se puxo o carro do que lle mandaban facer. Mentres os concellos denunciaban a falta de transparencia por parte do Sergas a hora de informalos sobre os positivos nos seus municipios, comunidades autónomas e Estado chegaban a un acordo sobre o inicio do curso, presencialidade e grupos de convivencia estable sen limitación de distancia nin ratios de alumnado. A Xunta organizou tamén cribados entre o profesorado.
Eu recordo que é unha competencia compartida, por lo tanto, aquí non se trata de que a Xunta teña toda a responsabilidade respecto do funcionamento dos colexios e o resto das administracións, neste caso os concellos non teñan ninguna, por lo tanto, cada un terá que aportar o que lle corresponda para exercer a súa competencia. Pensamos que los pequeñitos, que son los que dijimos, bueno, son los que llevan, no están acostumbrados a llevar las mascarillas y tal, y la verdad que podemos decir que se han portado como unos auténticos campeones. Estamos separados, tenemos que pedir permiso para levantarnos y tenemos 3 mochilas, lo más raro. Con distancia y con lo calor que hace con la mascarilla es muy agobiante. O mes de setembro xeralizou a volta á rutina. Os nenos incorporáronse pouco a pouco ás aulas que quedaran baleiras dende o mes de marzo. Iso sí, foi necesario deseñar diferentes protocolos adaptados ás idades dos cativos para minimizar a súa exposición aos contaxios, pero as medidas adoptadas non gustaron a todos. Teñen que respetar moitos horarios, teñen un calzado propio da escola que non pode salir, así como un mandilón que teñen que levar para casa todos os días e cambialo. Que estes días lleveu denegada a solicitude de desdoblar e que o día de mañán, se hai unha problemática, pois o mellor tamén temos que pedir responsabilidades da xente que toma estas decisións. Se non houbera espacio para desdoblar, pois tendríamos que adaptarnos ao que hai. Vémonos na obriga de protestar porque nos quitan unha profe. Estes nenos, o ano pasado estaban en 2 grupos diferentes, que xuntan este ano, din, por motivos numéricos, como se fosen números e non rapaces, sin ter en conta a calidade do ensino e sin poder garantir as medidas sanitarias, tanto físicas como emocionais, que van necesitar. Están os nenos moi concienciados e os profes tamén están moi pendientes deles. Todo o que está na nosa man está posto no colexio, desinfeccións, felpudos, todo o que fai falta. Pero bueno, non estás libre. Pero a sus padres le contagian y hay personas que mueren por el coronavirus. Diron unhas directrices para facer un protocolo que donde eles se lavan as mans e queda todo baixo as responsabilidades das direccións. Polo que che dixen antes, porque eles saben que non vamos a deixar os nenos. O CPI de Mosteiro foi un dos centros galegos onde as protestas da comunidade educativa cobraron máis forza. O curso comezaba cun sobresalto, o positivo por Covid dun dos mestres do centro, o que obrigaba a poñer en cuarentena a outros 8, a gran maioría do equipo directivo. As familias rebeláronse ao considerar que non se cumprían as garantías sanitarias e incluso negáronse durante varias xornadas a traer a seus fillos ao centro. Nada, habrá que extremar las precauciones, ya veis, yo estoy con una 2 porque ni se me ocurre venir aquí con una 1 y a ver qué pasa. A ver qué pasa, habrá que vigilar, que se laven mucho las manos, que ventilar mucho. Yo no traje al niño con miedo, el niño tiene que venir al colegio. Así como van a las comuniones, tienen que ir al colegio. O pueden estar en el parque y no pueden venir al colegio. Hasta que se garantiza o que é a seguridade do cole, pois os meus fillos non van a vir. E que fagan PCR e asegurar que o persoal que temos dentro pode traballar en condicións seguras para os nenos. E a mediados de mes, o 14, chegaba o primeiro peche dun centro escolar por Covid, o Colexio Calasancio de Pontevedra, que detectou ata 8 positivos no profesorado e estivo pechado durante unha semana. Supóñeme que non será o único colexio que se pechará, porque en todos os sitios onde abriron colexios se pecharon colexios, claro, porque, o bicho está no ambiente. O que nos preocupa é que isto poida provocar un incremento de positivos, dado que, bueno, os rapaces se mezclan e inda que vayan a colexios diferentes, logo pois comparten espacios. Coa educación primaria encauzada non sen problemas, o conflito trasladouse á secundaria. As comunidades educativas dos institutos movilizáronse para protestar polas condicións que a Consellería de Educación quería implantar nalgúns centros. Medidas como a semipresencialidade en segundo de bacharelato para poder cumprir as distancias de seguridade entre alumnos enfadaron as familias.
Moitos rapaces teñen que vir en horario de tarde, teñen que renunciar tanto ás clases particulares como a actividades que van actividades deportivas, como estudos de música, de conservatorio. Dotade os centros do que realmente precisan, que son de mestres e de aulas suficientes para poder repartilos e poder empezar dunha vez. Se puidésemos de alguna maneira evitar a semipresencialidade en bacharelato co que temos, obviamente o faríamos, pero que co que temos é imposible. Que non podemos ser só 16 institutos en toda Galicia que estén así, porque ao fin ao cabo que estamos labrándonos é o noso futuro. Desas 15 horas presenciales nuns turnos de tarde, rotatorios e vespertinos, como ao ser de tarde, non o vemos axeitado para que os nosos fillos acaden a cualificación necesaria para afrontar a proba da OAU nunhas condicións de igualdade. Porque hai centros de Pontevedra que tienen todas as clases e todo o profesorado necesario e hai centros de Pontevedra que non. En que se basan para hacer eso? Que semipresencialidade implica que aparte das clases presenciais temos unhas clases telemáticas e non temos tais clases telemáticas. Outro dos momentos clave do mes de setembro foi a vendima. Comezou cos primeiros días do mes e unha vez máis con estritos protocolos para evitar a expansión do virus entre os temporeiros. Xa a finais de agosto, a Xunta realizara tests aos traballadores na busca de contaxios quillar. Así se vivía en dúas grandes adegas da zona do Salnés, Martín Codax e Mar de Frades. Dispuxemos dos EPIs necesarios, como poden ser as mascarillas, o xel hidroalcohólico, luvas se fixera falta, e despois cada cuadrilla identificámoslo como un peto con color distinto para que a simple vista as persoas que nos dedicamos a coordinar un pouco estes traballos podamos ver que son os grupos que están compactos e interaccionan o mínimo posible entre eles. Diferenciar as entradas, vale, para que a xente garde a máxima distancia posible, vale. Tamén estamos facendo que fagan un lavado de mans ao inicio, dánselle tamén uns EPIs que serían uns guantes para que non se corten, unhas gafas tamén, e despois tamén lle facilitamos unha mascarilla, vale, cada 4 horas. O día 7 de setembro, Alberto Núñez Feijóo daba a coñecer o novo equipo que o acompañaría na xestión da Xunta. Poucos cambios, pero sí un importante, o conselleiro de Sanidade. Jesús Vázquez Almuíña deixaba o seu posto que asumía o ata entón xerente da área sanitaria de Vigo, Julio García Comesaña. El sería a nova cara da xestión da pandemia en Galicia. Hoxe faremos fronte ao reto sanitario e os seus efectos sociais e económicos. E mirando cara ao mañá, avanzaremos os desafíos claves, porque siguen estando aí. E o día 9 as restricións máis estritas volvían ao Concello de Pontevedra polo incremento dos contaxios. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rexistrábanse xa 379 casos activos e na cidade fíxose frecuente ver establecementos pechados polo positivo de algún dos seus traballadores. Na xornada seguinte as medidas estendíanse ao Concello de Poio. Sanidade reduce a 75% a capacidade das terrazas no municipio pontevedrés. Por outra banda, as xuntanzas, tanto privadas como na vía pública, quedan limitadas a 10 persoas. Ademais, a capacidade dos establecementos comerciais, tanto de restauración como de hostalería, queda limitada ao 50%. A información oficial é non hai brotes en Pontevedra. Esa era a información oficial que trasladaba a Consellería. De repente, de non haber brotes, hai transmisión comunitaria. Dun día para outro. Vilagarcía foi o primeiro concello da comarca do Salnés ao que se lle aplicaron estas restricións xa en setembro. Pronto seguiulle o de Vilanova. Nunha soa xornada, o concello pasou de 7 a 24 positivos e os concellos da Mancomunidade exixiron aos Sergas que informara dos contaxios en cada municipio. Con 57 positivos por coronavirus no concello, Vilagarcía de Arousa estrea medidas restrictivas especiais para frear o avance da pandemia. Según me explican, pola evolución desde principios de setembro. Principalmente a ocio,
como non ao ámbito laboral, pero sí a ocio e as reunións familiares. Tal como está la situación, entiendo que los gobiernos en estos momentos apliquen nuevas normas. ¿Hay que poner algún tipo de contención? Bien, por una parte, mal para la gente que está trabajando, porque va a ser un problema. A mí me parecen bien y tenían que haber venido antes. As alarmas acéndese en toda a comarca do Salnés. As restriccións impostas no concello de Vilagarcía súmanse agora ao concello de Vilanova. A vila pasa nas últimas 24 horas de 7 a 20 positivos. Si andamos de broma, paseando, abrazos, besos y todo eso, cada uno que se haga responsable de lo que pasa en su casa. Y repito, o tomamos medidas o nos vemos en los sanatorios, Demandamos, además tamén por acordo de todos, unha información diaria do número de contaxios, de como evolucionan esos contaxios, non a cada alcalde ou alcaldesa do seu concello, que tamén é fundamentalmente, senón tamén de toda a comarca, porque esta é unha comarca na que hai moita mobilidade por motivos de traballo, familiares, de todo tipo. Pronto sinalouse un gromo nunha empresa avícola de Cambados como a responsable desta nova situación na comarca do Salnés. En Avigal, a área sanitaria chegou a confirmar máis dun 100 de positivos que se estenderon aos municipios da contorna. A área sanitaria Pontevedra Salnés confirmaba onte que xa hai 96 positivos vencellados a esta compañía. 75 traballadores e unha vintena dos seus contactos mantéñense en corentena, evolucionando nos seus domicilios. As persoas son evidentemente deste xeito todas asintomáticas e, esperamos que non chegue máis aló e que cumplan esas medidas de confinamiento de cuarentena para que non se vaya espallando o virus e non cheguemos a ter un maior número de poboación contagiada. O repunte de casos preocupaba, tanto que Galicia botou man do equipo de rastrexadores do exército ofrecidos polo goberno central. O 24 de setembro comezaron a traballar dende a base de Abrilat en Figueirido. Nestas instalacións de Figueirido poderá haber ata 40 militares traballando simultaneamente. O farán, iso sí, distribuídos en 3 quendas en horario de 9 a 10 de luns a domingo. Forma parte del servicio de vigilancia epidemiológica que a nivel de toda España el Ministerio de Defensa ha puesto en marcha. Con 34 positivos por COVID-19 no Concello, a Consellería de Sanidade decidiu incluir a Sanxenxo na listaxe de concellos con restriccións especiais para frear o avance da pandemia. O 30 de setembro a Xunta incluía os concellos de Sanxenxo e Meis na listaxe de municipios con limitacións especiais. Cambados estreaba o mes de outubro tamén con restriccións. A verdade que me preocupa non de ver detido, digamos, un éxito razonable, digamos, durante os meses de verão, o mes de xullo e o mes de agosto, que agora nos pase é un pouco preocupante. Con 95% contactamos no día de onte e, xa todos estiveron pendientes da orden e de ir adaptándose os locales a esta situación. Temos que seguir recomendando a xente que siga a manter todas esas precaucións, todas esas recomendacións das autoridades sanitarias que non baixen a garda. O municipio de Cambados entra en nivel 2, como xa estaba Sanxenxo, Vilagarcía, Vilanova e Meis. Por lo tanto, son xa 5 os concellos na área do Salnés. Co mes de outubro, os sanitarios afondaron nas súas protestas. Coa segunda vaga xa en riba, reclamaban máis medios para protexerse e para poder garantir unha asistencia de calidade aos pacientes. Un gromo no servizo de urxencias do Montecelo afectou a 9 sanitarios e deixou en evidencia as carencias ás que facían fronte. Solicitamos el cese inmediato. Por no decir la verdad, por incompetencia palmaria, por gestión nula. Es un desatino todo. Y es un caos habitual y un desprecio completo a todos los profesionales que estamos trabajando. Pero o gromo máis grave no eido sanitario foi o que se deu a finais de mes. O positivo dun acompañante dun paciente do servizo de oncoloxía deste hospital provincial obrigaba a tomar medidas. O que comezaba con 8 positivos entre doentes e persoal remataba con 66 positivos e con 4 enfermos de cancro falecidos. Cabe destacar que a área de hospitalización de Oncoloxía 2 permanece sen pacientes para continuar co proceso de limpeza e desinfección. Tenemos en este momento 32 brotes activos, de los cuales 27 se han desarrollado en el ámbito familiar y 2 en el ámbito laboral.
De ellos, estos dos, uno es en la Banda de Música Municipal de Santiago, 5 personas, y en el Complejo Hospitalario de Pontevedra, 23 casos entre personal sanitario y pacientes ingresados en oncología. E o 21 de outubro toda Galicia entrou na fase 2 das restricións. O incremento no número de contaxios levou a Xunta a estender as limitacións a todo o territorio, limitando as reunións sociais a un máximo de 5 persoas. E que son duras para a población, pero é a mellor forma de evitar que a evolución da pandemia se agrave en Galicia como está agravada en moitísimas cidades e en moitísimas comunidades autónomas de España. Vai nos tocar a todos sacrificar parcelas de liberdade, pero o ben que temos que protexer por riba de calquera consideración é a vida das persoas. O 25 de outubro o Goberno Central tomaba unha nova decisión. Volvíamos estar baixo estado de alarma e limitáronse os movementos nocturnos en todo o territorio. Así se implantou o toque de queda obrigatorio, unha decisión que non gustou na Xunta, pero que decidiu manter o confinamento entre as 11 da noite e as 6 da madrugada. Hablar de estado de alarma otra vez y hablar de un estado de alarma hasta mayo. Hablar de un mal llamado toque de queda. Aunque se haya dado cuenta el Gobierno de que esa terminología es inapropiada, lo hemos advertido hace días. Es demoledor para la confianza de la economía y para la reputación internacional de España. Sen a colaboración da sociedade no seu conxunto, pois vai a ser moito máis difícil poñer solución ou remedio a esta crise sanitaria. Non solamente se trata dunha crise sanitaria, senón que se trata dunha crise social e económica que non sabemos cal vai a ser a envergadura, porque todo vai a depender de canto dure a crise sanitaria. Temos que salir desta para poder remontar a situación que nos quede e colaboración con todas as administracións para garantir que as medidas sexan eficaces. Hay que hacer algo, y ya debía haberlo hecho antes de irnos en verano. Que llega tarde, que tenía que haber llegado antes. Tal como se abrió en verano todo el tema de entre comunidades que se podía viajar y el turismo, yo pienso que ahí fue un error. Hay mucha gente que está haciendo fiestas, sobre todo universitarios, a las tantas de la mañana. Y luego pringamos todos por esos 4. A mí me parece bien porque hay mucha gente irresponsable, la verdad. Que pedimos ao Concello a voluntade que medie para que a ver se poden ampliar unha horiña máis hasta as 12, xa que a partir das 11 da noite, pois digamos a xente que queira ir a cenar ou que queira ter un pouquiño de ocio, é moi pouquiño tempo. E hai que entender que hai que intentar que isto pois non vaya máis, pero hai que buscar un equilibrio, non? Nos temos claro que temos unha responsabilidade tamén. Non sería o último golpe do coronavirus. A finais de mes aparecían os primeiros casos de infectados nas residencias de maiores da zona. O gromo máis preocupante foi o da residencia de maiores do Musví de Ribadumia. Comenzou con 25 positivos para superar en cuestión de semanas o centenar. Tamén houbo que lamentar a morte de 8 usuarios. Nos o que pedimos é que nos teñan informados continuamente, que non podemos vivir con esta situación de estrés, de angustia, de preocupación. O Executivo galego anunciaba este mediodía a intervención do centro para segundo día, reforzar o seu persoal, garantir a calidade asistencial e a correcta protección da saúde dos usuarios e traballadores. Neste momento que hai que apelar á tranquilidade, á prudencia, ao sosiego, porque, a enfermedade xa nos pon nun ambiente difícil e eu creo que hai que manter a calma. O novo escenario obrigou a tomar medidas para poñer límites a unha das xornadas máis tradicionais do calendario, o Día de Defuntos. A Xunta elaborou un protocolo para controlar o acceso aos cemiterios e prohibiu os desprazamentos. Tamén aplicou novas restriccións por concellos e coñecíamos un novo concepto, a amendoa perimetral, neste caso a formada por Poio, Marín e Pontevedra. Limitamos os movementos de entrada e salida na Galicia urbana, poñemos especial incidencia nas características deste fin de semana e en particular dunha festa como é a festa de Todos os Santos.
Quedan limitadas as entradas e saídas nestes 3 municipios, aínda que sí pode haber desplazamentos entre eles. É dicir, un veciño de Pontevedra pode cruzar a Ponte da Barca para ir a Poio sen ningún tipo de xustificación, pero non poderá ir visitar un cemiterio do concello de Barro, por exemplo. Ademais, as reunións sociais quedan limitadas en Pontevedra, Poio e Marín a persoas conviventes. Tomar medidas tímidas, o único que vai a facer é prolongar absolutamente a situación de crise, non? Así sona o berro desesperado da hostalería pontevedresa. Esta situación volveu golpear a hostalaría. En Pontevedra, propietarios de cafeterías e restaurantes saíron á rúa afogados por unhas medidas que non lles permitían traballar. Teño moitos traballadores que estaban no ERTE, os sacamos porque dixeron que podíamos abrir. Hai que cumplir certas medidas sanitarias, pero que están matando o sector, non nos dan ningún tipo de axuda. El tema de convivientes e el tema de cerrar a las 11 e demás, pues se nos está complicando muchísimo el tema. Máis que nada facernos un pouco visibles que estamos aquí e non o estamos pasando ben. Pero coa área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rexistrando 65 novos positivos en 24 horas e a de Santiago e Barbanza 89, a Xunta volveu endurecer as restriccións. Peche da hostalería en 60 concellos galegos nos que tamén se limitou a mobilidade ás chamadas amendoas perimetrais. Pechará a hostelería. Agás o servicio a domicilio e para recollida que sí poderán ofrecer todos os establecementos de restauración e de cafetería e bar que consideren oportuno. De la casa al trabajo y de trabajo a casa. Y a la casa donde se vive, ni a la del amigo ni a la del abuelo. Se estas medidas realmente os expertos entenden que son as medidas eficaces para que non se vexa perxudicada nin a hostelería nin a restauración no vindeiro mes. Se está criminalizando certos sectores, que eu estou de acordo en que obviamente unha cousa son as festas nocturnas ou ocio nocturno e outra é a actividade mínima de tomar un café con todas as garantías de seguridade. Lo que no puede ser es que se tomen medidas COVID a nivel de España, se tomen medidas COVID a nivel de la Xunta de Galicia y ahora los que tenemos que apretar el bolsillo somos los alcaldes aquí a nivel de gobierno municipal. El envío a domicilio es nuevo, nosotros lo estamos haciendo, hemos adaptado una bici con una caja para poder llevar a casa. As perdas son tremendas, as perdas son un 90% da facturación normal de calquer día. Nos hemos lanzado muchos al takeaway y al delivery y todo esto, entonces claro, la oferta es mucho más amplia, el abanico se hace un poco más pequeño. Para poder sobrevivir, os hostaleiros retomaron proxectos que puxeran en marcha durante a primeira vaga da COVID. Moitos recuperaron as opcións de servizos a domicilio e comida para levar para intentar manter unha parte da actividade. En Pontevedra tamén se movilizaron cada semana para reclamar un rescate do sector. Non somos o problema, queremos traballar. Van a crear dos Españas. Una España de funcionarios con su sueldo al mes y otra España de gente que tiene que ir a bancos de alimentos para poder vivir. Cada vez nos está apretando más y la situación no es que sea grave, es crítica ya. Mentres en Ribeira, o Sergas realizaba un importante cribado poboacional. O obxectivo, testar máis de 5.600 persoas de entre 40 e 50 anos. Na Pobra, pola súa banda, o Centro de Saúde comezou a realizar test de antíxenos. Consideramos determinante conocer qué está ocurrindo para poder establecer esa cadena epidemiolóxica e eses vínculos cos casos que non conocemos por ahora o vínculo epidemiolóxico, vale, que son os casos orfos. Por min dependera, tiñes que facer a todos. A todos. Todo que sea para prevención parece ben. Tendría que ser máis veces en el tiempo, sobre todo. O feito de acudir prácticamente 2 de 3 personas e o feito de que tan solo se deran 4 positivos, creo que deixa a situación que xa era de tranquilidade. Entendemos que son medidas moi drásticas, que son moi complexas de entender en algunhas ocasións, pero que tamén entendemos que se non aunamos esforzos non vamos a conseguir salir desta. E finalmente, Sanxenxo I, despois Ribadumia, Meis e Meaño pasaban a formar parte da longa lista de concellos con restriccións máis estritas.
O que temos é que entre todos é baixar este número, baixar este índice de casos. Fagamos todos ahora un esfuerzo para que dé seus frutos e logo que poidamos xa abrir. A hostelería estaba funcionando e agora pois ter que adoptar esta medida en estas datas que ademais son unhas datas boas para ese sector, a verdade é que nos preocupa bastante. Xa en decembro e ás portas da Ponte da Constitución, Galicia iniciaba de novo a desescalada por etapas. A partir do venres 4, a hostalaría puido reabrir e permitíronse as reunións con non conviventes. Unha alegría ver a xente que responde e ver a xente da casa outra vez por aquí. Estamos aí en el medio del mar, pero si no te tiran el flotador a tiempo, cuando lo quites es patanatorio. Tempranito ya, aquí colaborando con la hostelería. Es un parche, el 50% no vale para nada, si nadie abre. Si fuera no verano había, bien que abrían as terrazas, pero en inverno iso é unha estupidez. Así as cousas, o sector mantivo as protestas, movilizacións que culminaron coa peregrinaxe dun grupo de hostaleiros pontevedreses a Madrid para reclamar ao Goberno Central o rescate dun sector ferido e afundido pola crise da Covid. Remataron o seu camiño o día 21. O último cartucho que temos, a ver si facendo este sacrificio, pois quen ten que facer fai un sacrificio por nós e se dá conta que a hostelería é un eslabón moi grande da economía en España e pedimos o rescate xa. Os sectores da hostalería e do comercio camiñan da man en Vilagarcía. Ás 5 da tarde, a maioría de establecementos destes sectores pechan as súas portas e comezan unha cacerolada para reclamar mellores condicións pro sector hostaleiro. De maneira simbólica, esa hora, ás 5 da tarde, nos parece que, igual que nos parece moi inútil para pechar, tamén nos parece moi interesante para xuntar a toda a hostelería e protestar que esa non é hora de pechar. Porque creemos que defender a hostelería é defender tamén o comercio e que vamos da man e non podemos facer outra cousa máis que apoialos. Tras varias semanas coa vista posta en Boiro, o crecemento de contaxios no municipio Barbanzán levou finalmente a Xunta a incluílo na listaxe de concellos con máximas restriccións, un grupo que pouco despois se sumaría a Ribeira e a semana seguinte Rianxo. Que se chegou tarde, pero bueno, agora é cuestión de traballar codo con codo. A verdade é que estamos contentos cos cribados que se están realizando na actualidade. Bastante preocupada, porque realmente en Boiro hai moitísimos casos. Esperemos que ahora ao cerrar, pois isto mellore un pouco. Moi preocupados, en Boiro moi preocupados. Cada vez hai máis casos. Tras o peche de Boiro a pasada semana, o ritmo de contaxios en Ribeira facía presaxar que a capital do Barbanza correría a mesma sorte. Dende esta medianoite entra en vigor o peche perimetral do concello, o que se lle aplica o nivel máximo de restriccións. Tiene un número de casos, a 14 días cerca de los 80, cuando la semana pasada estaba en 24, es decir, ha multiplicado en más de 2 el número de casos. Non colleu a ninguén por sorpresa a nova do peche de Rianxo, que levaba días cunha liña ascendente de contaxios. A día de hoxe contabilizanse 35, pero o incremento das probas realizadas nas últimas horas apunta a unha notable suba da curva. Sí, neste momento están a facer moitas probas e incluso a mellor facer un cribado, como fixeron outros concellos que tuveron que adoptar estas medidas. Entonces nada, estamos á espera. Do outro lado da ría chegaba unha boa nova. O concello de Vilanova era o primeiro en saír do grupo de municipios con restriccións máximas. Semanas despois conseguíano tamén Ribadumia e Meis. Puede abrir os establecimientos de hostelería hasta las 11 da noche con el 50% de aforo en interior y con creo que es el 75 en exterior. Ya no estamos encerrados libremente, pero no podemos entrar en ayuntamientos que están peor, como es el caso de Villagarcía y Cambados. Dende o Concello de Ribadumia, pois estamos contentos, por suposto, con este número que temos a día de hoxe, que estamos falando de 7 casos, pero tamén é certo que hai que seguir sendo moi prudentes. Levábamos 5 ou 6 días con 3 casos e xa temos 4. Entón, hai que ser moi cautos, moi precavidos e coa máxima prudencia actuando das 24 horas do día cando saíamos á rúa. Pola
Pola contra, a situación empeoraba para a illa. Sanidade comezou elevando o nivel de restriccións a medio alto, pero cunha incidencia disparada e unha taxa de contaxios moi elevada, o Sergas ampliou as medidas a tomar. Realizou un cribado entre a mocidade do Concello que finalmente decidiu estender nunha convocatoria sen precedentes cun chamamento aos 4.900 veciños do municipio. E bueno, a ver se continúa non incrementando, se non xa empecemos a baixar de casos activos, que é o que pretendemos, non, con todas estas medidas que se están tomando. Tendo en conta que a poboación de a illa pode estar nos 5.000 e algo habitantes, pois non queremos descartar ou facer un cribado general a toda a poboación. A última reunión do ano do Comité Clínico trouxo novidades na nosa zona. Noia e Lousame pasaron o nivel máximo de restriccións formando un perímetro conxunto. Pola súa banda, a Barro, Porto do Son, a Pobra, Muros e Outes aplicouselle esas limitacións do nivel medio alto. Ningún concello do Barbanza se libra xa do endurecemento das restriccións. Os últimos en incorporarse ao nivel máximo son Noia e Lousame, que formarán burbulla. Dende esta medianoite non se poderá saír nin entrar nos concellos, que permanecerán pechados perimetralmente. Os veciños e veciñas teñen que entender que poden achegarse ao comercio a comprar con normalidade, mantendo as condicións de distancia e seguridade, que os establecementos de hostelería só van a poder atender nos espacios exteriores, nas terrazas en Noia ata as 6 da tarde. Que as medidas que temos pois xa son bastante restrictivas e se vamos a maiores, pois a verdade é que vamos a sofrer un pouco máis esta restricción, non? O 27 de decembro vimos por fin unha das imaxes máis agardadas pola poboación dende o inicio da pandemia. A campaña de vacinación da COVID-19 comezaba en Galicia nunha residencia de Santiago. O día 29 empezaba na área sanitaria de Pontevedra e Salnés nun centro de Vilagarcía, convertendo a Mariana na primeira veciña de Arousa en estar vacinada. Sí, creo que no lo pensé, porque si lo piensas a lo mejor te da todo eso, pero no lo he pensado. Bueno, mejor, ¿verdad? Así ya estoy más tranquila y contenta. Eu creo que é un día primeiro emocionante para os sanitarios, porque despois de tantas semanas de incidencia, de positivos, etc., bueno, pois é un día tamén con esperanza, porque en principio era o que estábamos esperando, non? Entre todos os cambios de restriccións, vacinas e listas de contaxios, o Nadal fíxose un oco. A mediados de mes coñecíamos o protocolo que aplicaría Galicia para a Noite Boa e o día 25. Volvíase limitar as reunións de non conviventes e únicamente se permitían os desplazamentos para visitar a familia nos concellos con mobilidade restringida entre o 23 e o 25 de decembro. Vou ser claro, este é o último Nadal sin vacina. Non tiremos pola borda todo o traballo feito, todo o esforzo. Pídolles que neste Nadal se celebren as cousas de outra maneira, como de outra maneira levamos vivindo prácticamente todo o ano 2020. Non nos relaxemos, non vale a pena, poñamos máis que nunca un Nadal con sentidiño. Sí que teño familia en Madrid e Barcelona, pero este ano quedarán salir. Axuntarémonos sobre 6, 8, e bueno, normalmente somos entre 12, 15. En este caso solo voy a pasar con mi madre, ¿no? Otros años lo hemos celebrado pues mucha más gente, lógicamente, 10, 15, y este año seremos 4. Como si tengo que pasarlo sola, día más y luego ya habrá Navidades, el caso es salir de esto. O plan para fin de ano e aninovo foi moi semellante. Mantiveronse as recomendacións e as restriccións de movimento de reunión, pero chegaron cunha novidade. A partir do día 30, a hostalaría dos municipios con niveis de limitacións máis altos gañaron unha hora de apertura. De pechar ás 5, poderían facelo ás 6 da tarde. Os concellos estaban en nivel máximo ou medio alto. A hora de peche das cafeterías, neste caso, por horario, vais estender dende as 17 horas ata as 18 horas. Isto é unha medida que probablemente quede máis alá das festas de Nadal. Especificamente no día de Ano Novo
vaise poñer a hora de apertura das cafeterías, fundamentalmente, ás 11 da mañá. Estamos a piques de rematar, ímolo facer renovando o noso compromiso con vostedes. No 2021 seguiremos contándolles o que acontece nas Rías Baixas e o que pasa no seu concello, porque, aínda que nos toque vivir unha pandemia mundial, o noso sinal de identidade será, como sempre, manter a perspectiva local. Hope there's someone who'll take care of me when I die. Primeiro positivo por coronavirus en Pontevedra. Trátase dun home de 45 anos que permanece ingresado en Montecelo. Hope there's someone who'll set my heart free. Nice to hold. Xa son 83 os casos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, o que supón un incremento de 24 novos positivos nas últimas 24 horas. A maioría dos concellos da zona comezaron xa o pasado venres a adoptar medidas de restricción fronte ao coronavirus. As súas tarefas están enfocadas á prevención e á desinfección daquelas instalacións onde se confirmaron positivos. O goberno local vende instalar dispensadores de xel hidroalcohólico en edificios públicos. Toda medida é necesaria para minimizar o risco de contagio do coronavirus. Membros da Brila traballan estes días na desinfección e limpeza de residencias e centros da terceira idade en toda Galicia. Porque o medo e a inquedanza só se combate con solidariedade e comunidade. Con esta nova prórroga do estado de alarma, os hostaleiros non acaban de ver o futuro con certeza e saben que están a cola no caso dunha desescalada progresiva do confinamento. As novas que chegan sobre o coronavirus non son todas negativas. Estes días pasaban a planta os primeiros pacientes infectados polo COVID-19 da área sanitaria de Santiago e Barbanza. As 4 provincias galegas entraron hoxe na primeira fase da desescalada. A apertura de terrazas e pequenos comercios non son as únicas novidades que implica o cambio de fase. Esta é unha das medidas máis agardadas da fase 2 do desconfinamento na crise sanitaria do COVID-19. A comunidade vive dende hoxe na nova normalidade, onde todo e nada volven ser como antes da pandemia. Este sector foi un dos últimos en reabrir tras a crise do coronavirus e agora poderían ser os primeiros en volver a pechar. A pandemia rexistra 94 novos casos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. En total, son 1.194 os casos activos, 54 máis ca onte. Sanidade obrigou a pechar este colexio pontevedrés tras detectarse un brote de coronavirus. Esta empresa no polígono de Sete Pías de Cambados é o epicentro do gromo de coronavirus. Viámolo comezo do informativo gromo da residencia de Ribadumia vai a máis. Toque de queda entre as 11 da noite e as 6 da mañá, reunións limitadas a convivintes e peche perimetral. Vila García súmase á listaxe de concellos con restriccións especiais para frear o avance da pandemia. Dende esta medianoite, Sanxenxo pasará a estar na lista de concellos con restriccións polo avance do coronavirus. O conselleiro de Sanidade anunciaba a decisión de estender as limitacións especiais aos concellos de Ribadumia, Meis e Meaño. Boiro convértese así no primeiro municipio das comarcas do Barbanza, Muros e Noia, que se sitúa no nivel máximo de restriccións. A reapertura da hostalería provocou en Pontevedra alegría e enfado a partes iguais. Os hostaleiros de Vila García preparan actuacións para mostrar as súas protestas. Continúan as incógnitas de como vai ser o Nadal. Se non fora polas máscaras e polas colas con distancia de seguridade ás portas dos establecementos, nalgún momento podería parecer que a pandemia pasou a un segundo plano. Ata aquí por hoxe as novas do día en Canal Rías Baixas. Coídense en moito sentidiño.